Hoy estamos aquí en Televiña Grande, estamos con Maica e con Rubén nos van a contar o que están facendo en revisión e en plástica. Conectamos con Rubén. Como a ti dis, Roy, estou aquí con Julián. Julián, contame que fixeches en revisión? Pois en religión fixemos un proxecto sobre os dioses egipcios e despois fixemos tamén unha manualidade que era facer un papiro, un dios egipcio, cas súas letras. Pareceu-te interesante o traballo? Si, pareceume interesante porque era unha manualidade e a min gustame moito eso de manualidades, pintar, etc. Volvemos a revisión con Roy. Moitas gracias, Rubén e Julián. E agora vamos ir con Maica, que nos vai a contar o que están facendo en plástica. Sí, Roy, como te dixes, estou aquí con Paula, que nos vai falar que fixo en plástica. Que fixeches? Pois estamos agora mesmo facendo unhas caixas para as castañas. Con que? Con papel, necesitamos cola, tuvemos que ler caixas e así. É difícil? Non é difícil, é moi fácil. Gustouche? Sí, Por que? porque así tamén facemos manualidades e todo. Moitas grazas, Paula. Conectamos con Roy. Despedimos este programa con Rubén e Maica, que colaboraron tamén con Julián e con Paula por ser tan amables. Mañá seguimos con máis información.